Como é habitual ás portas do verán, Sanxenxo prepárase para facerlle fronte ao desafío que supón o desembarco de milleiros de turistas e visitantes. Esta mañá o alcalde e o subdelegado do Goberno en Pontevedra encabezaron a Xunta Local de Seguridade, un encontro no que se afina o dispositivo a despregar na vila ao longo da campaña estival. Temos a sorte de que este ano, a parte, hai un coronel ao frente da Comandancia de Pontevedra que é unha persona moi experimentada e con moita experiencia, e nós tamén temos sorte de contar con un novo inspector xefe da Policía Local en Sanxenxo que tamén ten moita experiencia e constatouse así de que eu escoitei cousas aquí que me gusta moito e estou convencido de que vai ser un brand de moita afluencia de xente, pero moi ben tratado, non solamente na seguridade, senón tamén, digamos, na mobilidade, que é moi importante, porque o comandante xefe de tráfico da Policía de Pontevedra, que estuvo aquí presente, tamén é unha persona moi experimentada, e eu creo que vai ser un moi bo ano, un moi bo brand en Sanxenxo este ano, falando de seguridade e de mobilidade. Esa colaboración vaise materializar tamén cun reforzo da presenza da Garda Civil e da Garda Civil de Tráfico, así como a mellora da súa coordinación coa Policía Local. O compromiso tanto da Guardia Civil en termos de seguridade cidadá como da Guardia Civil de Tráfico, do destacamento de tráfico, é de, de elevar o límite as capacidades e as posibilidades que teñen. Eles levan moito tempo restringindo as vacacións no verán para os seus traballadores, para os seus funcionarios, precisamente para poder apoiar concellos como de Sanxenxo que teñen unha alta estacionalidade. E por outro lado, tamén se nos traslada que hai está prácticamente materializado un incremento no catálogo, cual lle dará ao propio posto de Sanxenxo e a outros postos na provincia, un incremento de plazas. Ademais, ao longo do verán agardanse xornadas máis críticas dende o punto de vista da seguridade, coincidindo coa celebración de grandes eventos. Nese día, explican, a coordinación será total entre os corpos. Un evento que estivemos falando dele é o que temos o 19 de xullo, que é o de Juan Luís Guerra, que vai a ser aquí no Porto, pero vai haber un dispositivo todo de autobuses para non masificar, digamos, de coches a Sanxenxo, vai a estar ben. E depois, o xa conocido, a concentración de motos, as festas populares que hai en Porto Monsense, en Vilalonga, tamén se falou. Depois tamén temos o que é o Costa Feira aí, que tamén se vai a reforzar. Estamos tratando cos propios organizadores que reforcen tamén a seguridade privada. Pola súa banda, a Policía Local de Sanxenxo encara o verán co seu novo xefe e un cadro de persoal de 22 axentes. A eles hai que sumar nestes meses a incorporación de 34 auxiliares de reforzo.